Representantes dos Ministerios de Sanidade do Interior e o director da OMS xa están en Tenerife para coordinar a evacuación do barco afectado polo antivirus. Unha complexa operación internacional para evacuar con todas as garantías sanitarias os ocupantes do cruceiro. Nel viaxan 14 españois que gardarán corentena no Hospital Gómez Ulla de Madrid. Los pasajeros irán desembarcando de forma escalonada y ordenada, en coordinación permanente con la disponibilidad de los vuelos en pista y con los distintos operativos internacionales de repatriación que se han previsto para cada país. Será previsible que serán los ciudadanos españoles los que desembarquen primero. Posible caso de violencia machista en Carabanchel, en Madrid. Un home de 24 anos está detido por supostamente empurrar a súa parella dende un cuarto piso. A muller, de 22 anos, faleceu no acto. E Huelva despide os gardacivís falecidos durante a persecución dunha narcolancha. Dúcias de cidadáns, familiares e amigos acodiron a Capela Ardente dende primeira hora desta mañá para renderlle homenaxe aos axentes. Os gardas civís piden máis medios ao Ministerio do Interior e critican a ausencia de Marlaska no funeral. A Xunta conmemora os 40 anos da entrada da España na Unión. Alfonso Rueda reivindica a xestión que fixo Galicia nestas décadas dos fondos comunitarios e reclama que sigan descentralizados nas comunidades no próximo marco financeiro. Insistir nunha Europa descentralizada, en unha Europa que lle dé a capacidade ás outras administracións, comunidades autónomas, municipios, para xestionar os fondos en coordinación con nosos estados, pero dende logo tendo capacidade. Os nervios repartíronse esta tarde en Silleda entre os preto de 8.000 aspirantes para acceder ao corpo de enfermaría dos Sergas. En xogo nesta ocasión 1.980 prazas, isto é, unha ratio do 25%, unha praza por cada 4 opositores. Entre la lavadora que tiene mucha hambre y se queda siempre con algún calcetín. Moitísimos. Moitísimos. Sempre falta algún. Da rabia, sí. Depois vas buscando a ver onde está o calcetín, onde está o calcetín. Que tal? Saúdos, boas noites. Comezamos. Durante esta madrugada está previsto que o barco Ondius chegue a Tenerife. Agora mesmo o cruceiro de luxo sitúase ás costas do Sáhara Occidental a uns 140 km da illa. O gromo de antivirus detectouse no buque o 2 de maio. Hai 6 casos confirmados e 2 que son sospeitosos. O resto, asintomáticos. O desembarco realizarase o mediodía no porto de Granadilla. Os primeiros en baixar serán os 14 cidadáns españois. Entre eles está o ornitólogo de Cariño. E seguindo ese desembarco estará tamén o director xeral da Organización Mundial da Saúde, Tedros Adhanom, que viaxou esta tarde a Tenerife xunto á ministra de Sanidade, Mónica García, e o titular de Interior, Grande Marlaska. Están xa ali para coordinar o operativo de mañá domingo no porto de Granadilla, como lles comentamos. Procederase a evacuación con todas as garantías sanitarias dos 147 pasaxeiros que permanecen asintomáticos, despois trasladarános en avión aos seus países de orixe. Os 14 españois que viaxan no barco serán trasladados nun avión militar ata Madrid para ingresar no Hospital Gómez Ulla e pasar alí a corentena. Pedro Sánchez recibiu este sábado na Moncloa o director xeral da Organización Mundial da Saúde para abordar o operativo de desembarco do buque e un dispositivo de evacuación complicado e sen precedentes que afecta a 23 países. O barco Ondius chegará ao porto de Granadilla en Tenerife entre as 4 e as 6 horas da mañá deste domingo. Un equipo médico fará unha avaliación sanitaria dos 147 pasaxeiros que permanecen asintomáticos. Despois procederase á evacuación, segundo os expertos, con todas as garantías sanitarias. Trasladarán a pasaxe en lanchas, en grupos de 5 e agrupados por nacionalidade. Será previsible que serán los ciudadanos españoles los que desembarquen primero. Serán trasladados en vehículos militares sen que haxa ningún contacto coa poboación ata o aeroporto de Tenerife Sur. Farase cando os avións estean xa listos para engalar con destino aos seus países de orixe. Puedo confirmar que ya están programados los vuelos de repatriación con destino a Francia, Alemania, Bélgica, Irlanda y Países Bajos. La prohibición de cualquier navegación a menos de 1 milla náutica del buque Ondius una vez que entre en la zona marítima de Canarias.
Os 14 españois, todos asintomáticos que viaxan no barco, serán trasladados nun avión militar ata Madrid para ingresar no Hospital Gómez Ulla, onde terán que pasar unha corentena. Estarán illados en todo momento nunha das plantas do centro. A Organización Mundial da Saúde informa que son 6 os casos confirmados de antivirus vinculados ao cruceiro MV Ondius. 4 dos 6 están hospitalizados en Suráfrica, Países Baixos e Suiza. En España hai 3 persoas relacionadas con este virus que compartiron avión cunha das persoas falecidas. 2 en Barcelona, unha de nacionalidade surafricana que non presentaba síntomas e outra catalana tamén asintomática a que lle fixeron as probas. Está en corentena no Clínic á espera dos resultados. A que tiña síntomas respiratorios e tos é a muller de Valencia. Está ingresada no hospital e illada. Os resultados da PCR deron negativo, repetiránselle en 24 horas. Las personas que están tanto en Alicante como en Barcelona les hemos realizado una prueba PCR que se ha mandado al Centro Nacional de Microbiología para su análisis y tendremos los resultados desde que llegue la prueba en 24 horas. Quiero insistir que todos los mecanismos de vigilancia epidemiológica, coordinación internacional y respuesta rápida están funcionando correctamente. E tamén Italia está facendo seguimento de 4 persoas que estaban no voo de KLM en que estivo a muller neerlandesa contaxiada que faleceu en Johannesburgo. As autoridades italianas activaron os procedementos de vigilancia activa e informaron as rexións de Calabria, Campania, Toscana e Véneto. E tamén en Cariño están pensando xa na volta de Ricardo, o ornitólogo galego desta localidade que tamén baixará dese barco, desembarcará mañá con os outros 13 españois. El tamén seguramente terá que ir a realizar esa corentena no Hospital de Madrid Gómez Ulla. Temos constancia de outro cruceiro no que máis dun cento de persoas están enfermas cun norovirus, un virus que causa gastroenterite aguda. O barco partiu de Florida e volverá ao estado o día 11. O virus estalles a producir aos afectados vómitos e diarrea. Para conter o brote, o persoal do navío aumentou a limpeza e desinfección, illou as persoas infectadas e consultou coas autoridades sanitarias sobre os procedementos a seguir. Ben, e continuamos con máis cousas. Alfonso Rueda reivindica a xestión que fixo Galicia dos fondos europeos desde a entrada na Unión hai 40 anos e pide que sigan descentralizados. Dixo nun acto en Santiago coincidindo coa celebración do Día de Europa. Dende 1986, Galicia recibiu 36.000 millóns de euros de fondos europeos que axudaron a modernizar a nosa economía e infraestructuras. Hoxe temos 1.200 kilómetros máis de autovías, aumentou a esperanza de vida e escalamos 20 puntos en converxencia coa Unión Europea. Se somos unha terra, é certo, moito máis de vanguarda que hai 40 anos, moito máis innovadora e con unos niveis de benestar que non teñen nada que ver cos que tiñamos hai 40 anos. Esa Galicia calidade que nos dimos entre todos se explica sobre todo gracias ao esforzo dos galegos, pero Europa tamén lle debemos moitísimo. Con todo, precisa Alfonso Rueda, queda traballo por facer e reclama protagonismo para as comunidades no marco financeiro a partir do 2028. Neste momento que se está negociando o novo marco financiero plurianual é cando máis hai que insistir nunha Europa descentralizada, en unha Europa que lle dé a capacidade as outras administracións, comunidades autónomas, municipios, para xestionar os fondos en coordinación con nosos estados, pero dende logo tendo capacidade. Capacidade para que se atendan as necesidades de Galicia como os fondos específicos para o agro e a pesca. O presidente do Goberno, Pedro Sánchez, destacou hoxe con motivo do Día de Europa que estar integrados na Unión Europea é un privilexio e unha responsabilidade. Sánchez celebra este día, no que se conmemoran os 40 anos da entrada de España na UE, cunha mensaxe na rede social xe. Destaca que a Unión Europea é a segunda maior potencia económica e a rexión socialmente máis avanzada do mundo. Mentres, o líder do PP, Alberto Núñez Feijóo, visitou Ceuta para conmemorar o Día de Europa e poñer en valor o carácter europeo da cidade autónoma e tamén de Melilla. Destacou a necesidade urxente dun cambio de rumbo político en España. El gobierno actual es la antítesis a lo que demanda la situación internacional y a lo que necesita hoy Europa. Es un gobierno débil, es un gobierno acosado por la corrupción y el día que España deje atrás esta etapa, no solo respirarán los españoles, respirarán todos los europeos.
En Rusia celebran hoxe o Día da Vitoria sobre a Alemanha nazi, unha conmemoración que propiciou unha tregua de 3 días na guerra con Ucraína. Aínda así, o conflito condicionou o acto central da celebración, o desfile militar na Praza Vermella de Moscú. Por vez primeira en anos non desfilaron nin tanques, nin mísiles, nin vehículos militares, e a presenza de líderes mundiais foi moi escasa. Putin aproveitou a ocasión para criticar o papel da OTAN. Por certo que tanto Rusia como Ucraína xa se están acusando mutuamente de violar o alto fogo. Ben, de volta a Galicia, a un ano das eleccións municipais, os populares quentan motores para a cita coas urnas. O PP de Ourense reuniu no Carballiño 1.500 persoas na primeira romaría que organiza a formación na provincia. Alfonso Rueda presume de liderar un partido que está en forma, unido e que xestiona con humildade, di. O presidente dos populares galegos asegura que van presentar as mellores candidaturas nas municipais e anima os seus a ir a por todas. Queremos as millores candidaturas. O gallá que asa moitas máis alcaldesas será síntoma de normalidade, de como funciona este partido, de que se parece a Galicia, por eso ganamos sempre. E, polo tanto, eu pido que este ano sigamos traballando como se está traballando, con seriedade, con rigor e escoitando a xente. A capela ardente dos 2 gardacivís falecidos tras o choque de 2 patrulleiras que perseguían unha narcolancha instalouse esta mañá na comandancia da Garda Civil de Huelva e foron moitos os que se achegaron a presentar os seus respetos aos axentes falecidos antes do funeral que se celebrou este mediodía. Centos de persoas quixeron presentar os seus respetos aos 2 axentes falecidos en acto de servizo. A capela ardente estivo aberta na comandancia da Garda Civil de Huelva ata as 11:30, cando se trasladaron os féretros ata a Igrexa da Concepción, onde se celebrou o funeral. Este sábado suspendéronse todos os actos da campaña para as eleccións autonómicas en sinal de loito pola morte dos 2 axentes. O accidente produciuse o venres a 80 millas da costa de Huelva. 2 patrulleiras do Servizo Marítimo da Garda Civil chocaron entre elas cando tentaban interceptar unha narcolancha. Un dos axentes morreu no acto, outro faleceu tras ser evacuado ao hospital. Hai outros 2 axentes feridos, un deles grave. As vítimas son 2 gardas civis de 55 e 56 anos e 3 décadas de experiencia. E sobre a traxedia de Huelva falou Alberto Núñez Feijóo. Pediulle ao ministro de Interior que tome en serio a protección dos axentes. Grande Marlasca asegura que o goberno incrementou un 20% os efectivos contra o narcotráfico nos últimos anos. Hemos puesto más medios de los que se han puesto nunca en la lucha contra el tráfico de drogas en toda España y en la zona de Gibraltar, del campo de Gibraltar, más aún si cabe. Actualmente hemos incrementado el 20% de efectivos. Es increíble que a estas alturas tengamos que pedir que la policía y la Guardia Civil mejore su capacidad de legítima defensa. Así que la pregunta es muy clara. ¿Cuántos agentes tienen que morir en acto de servicio para que el Gobierno se tome en serio su protección? A Policía Nacional investiga como un posible caso de violencia machista a morte dunha muller de 22 anos en Carabanchel, en Madrid. A súa parella de 24 foi detido por un presunto delito de homicidio. As primeiras investigacións apuntan a que empurrou a vítima dende un cuarto piso. É o lugar no que apareceu o corpo sen vida da moza de 22 anos, que, segundo as primeiras investigacións, caeu desde un cuarto piso tras ser empurrada pola súa parella. Os feitos sucederon este sábado arredor das 7:30 da mañá no distrito madrileño de Carabanchel. Un veciño chamou ao 091 despois de escoitar un forte golpe e ver o corpo da vítima na vía pública. Ata o lugar desprazáronse axentes da Policía Nacional e efectivos de emerxencia que só puideron confirmar o falecemento da muller. Pouco despois, os investigadores accederon á vivenda onde a vítima residía coa súa parella, un home de 24 anos, o que detiveron como presunto autor dos feitos. A investigación continúa aberta para esclarecer o sucedido. De confirmarse como crime machista, serían xa 20 as mulleres asasinadas por violencia de xénero en España no que vai de 2026, 8 máis que no mesmo período do ano pasado. E 2 persoas faleceron en Barcelona ao bater frontalmente cos seus vehículos na localidade de Montblanc. En Madrid falece un mozo de 25 anos nun accidente entre 2 turismos e un camión na A1, a altura de Molar. Ademais, unha muller de 51 anos tivo que ser evacuada ao Hospital de la Paz en estado moi grave. A Garda Civil investiga o acontecido.
A familia de Débora Fernández volve pedir xustiza. Tras esgotar case todos os recursos xudiciais, dende a súa conta nas redes sociais comeza unha serie de episodios onde quere demostrar con probas porque a investigación non foi correcta. Xoel Rodríguez, tes máis datos. Sí, precisamente, David, o primeiro dos contidos que publica a súa familia é unha grabación de vídeo na que o daquela inspector xefe de homicidios de Vigo asegura non ter participado prácticamente en ningún interrogatorio, malia que a súa firma si consta nas actas de declaración, segundo asegura o propio abogado que representa a familia. Nese mesmo vídeo tamén o inspector di que non lembra prácticamente nada do caso, nin tampouco das tomas de declaración, o tempo que no mesmo vídeo tamén se recollen algunhas das chamativas preguntas que lles formularon as amigas de Débora Fernández, como por exemplo se esta participaba en xogos de Ouija, en xogos de rol ou tamén se tinguía o pelo, cuestións que nun principio non teñen ningunha relevancia no marco desta investigación. Un primeiro vídeo que publica a familia, como dicimos, xusto na véspera de que mañá se fagan 24 anos deste crime, o crime de Débora Fernández, un caso que continúa aínda sen resolver. Moitas grazas, Xoel. Temos que falarlles agora do tempo, porque xa se deron conta que hoxe foi un tempo desapracible en case toda España. E iso que estamos en pleno mes de maio. 12 comunidades están en aviso amarelo por treboadas e fortes chuvias. A situación máis complicada deuse no leste peninsular, especialmente na comunidade valenciana. As precipitacións superaron os 40 litros por metro cadrado en apenas unha hora. As fortes chuvias estendéronse ao resto da península e Illas Baleares. Pois en Galicia, as provincias da Coruña, Vigo e o sur de Ourense están tamén en aviso amarelo por chuvias intensas e treboadas. Raquel Gandoi. Despois dunha mañá con máis claros que nube, a tarde no sur de Galicia deu paso a varios trebóns que baleiraron as rúas, as terrazas e os paseos. Finalmente, aínda que os partes así o pronosticaban, non se arabeou. Ademais, mantense unha anomalía fría con valores por debaixo da media da época, quedando os termómetros en máximas de entre 19 e 20 graus, por exemplo, aquí en Vigo. Así que a imaxe foi e está sendo de novo a dos paraugas e os chubasqueiros. E, por tanto, a da xente farta de tanta inestabilidade atmosférica, aínda que sexa normal nun mes de transición como este no que estamos en maio. Así que a paciencia para os que imploran sol e praia terá que prolongarse polo menos 3 días máis, porque ata o mércores non vai deixar de chover. Centro de Vigo a media tarde. Tarde de compras ao abrigo dos soportais e dos cubertos. Será polo aviso amarelo por chuvia que o trebón, os trebóns, non pillaron a case ninguén sen paraguas nin chubasqueiro. Paraba e volvía a chover, pero a maioría, como vos galegos, non frearon os seus plans de fin de semana. Sí, bueno, hoy tal como está el tiempo es lógico que te caiga así un poquito pedrusco de arriba, como se suele decir, de lluvia, vamos. O mes de maio é o que ten, as treboadas, veñen chuvias fuertes, trovóns, e o mes de maio. Tremendo, así que é moi forte, pero Sarabela non caiu. Amaneceu moi ben, con un sol precioso, e logo, pois sí, cambiou os plans. Estamos con moitísimas ganas da praia, pero temos que adaptarnos. Dice que hasta el 40 de mayo no quites el sayo. Esto puede haber lluvia, sol, pero bueno, no nos coges de imprevisto. Nosotros no venimos de Guatemala. Non me interrumpe nada. No, hai que continuar. Vivimos en Galicia, non? Xa bastante sorte temos co tempo agora. Salgo igual. Non me importa que llueva. Que haga sol o que caiga nieve, o que hiele. Por la mañana cae un montón de agua y a la tarde puedes pasear por la playa tranquilamente. Hombre, sí, el sol siempre apetece, pero no nos molesta la lluvia tampoco. Xa estou máis que saturada do paraguas. Paciencia porque hasta o mércores chove. Ai, non me digas iso. Sí, choverá ata o mércores nas Rías Baixas e tamén aquí, nas Altas. Estas imaxes pertencen a Coruña hai un anaco, porque o oeste galego e o sur de Ourense seguen baixo a influencia dunha borrasca. Creemos que estamos preparadas. Así que moi nerviosos non estamos. O ilusión, a ver, hai que afrontala así. Estes que estaban escoitando son algúns dos preto de 8.000 aspirantes que hoxe se presentaron en Silleda ás probas para acceder ao Corpo de Enfermería do Sergas, que nesta convocatoria ofrece un total de 1.980 prazas, unha por cada 4 opositores.
200.000 opositores concentrábanse fronte aos 2 pabillóns do recinto feiral de Silleda en que se celebrou a proba. Antes da apertura de portas, todo eran nervios e ganas de comezar co exame. Bueno, sempre ves nervioso, sobre todo cando tes algo de oportunidade de coller plaza. A ver, se hai sorte e nada, bueno, con ilusión, a ver, hai que afrontala así. Sí, tengo ganas de empezar y que sean las 9 de la noche, hayamos acabado todo y a ir para casa otra vez, sí. Bueno, es que es mi primer año, que acabé la carrera en junio, entonces pues bueno, sin presión ninguna. Creemos que estamos preparadas, así que moi nerviosos non estamos. Pouco máis dunha hora despois de que se abrisen as portas, comezaba o exame pros que aspiran a unha praza de enfermería no sistema público de saúde. No Servicio Galego de Saúde queremos os mellores profesionais, probablemente os mellores profesionais pois estén facendo exame en este momento. Moita sorte a todos e ánimo. E como en todas as convocatorias desta magnitude, tamén se rexistran algunhas singularidades. Como que 65 mulleres han solicitado lactancia durante a prova e temos a 4 mulleres nos hospitales facendo a prova, que son mulleres que están a dar a luz ou despois de dar a luz. Na convocatoria estaban admitidos 8.660 aspirantes, dos que finalmente se presentaron 7.860, un 90,7% de participación. Optan ás 1.980 prazas convocadas, unha por cada 4 opositores. A consumición mínima obrigatoria é un debate que de cando en vez xorde na hostalaría. Unha cuestión que aparece sobre todo en zonas moi turísticas e que en Galicia segue a ser moi puntual. En todo caso, dende as asociacións de consumidores aseguran que non é ilegal sempre cando non sexa abusivo e se informe previamente aos clientes. Se antes foi o debate sobre cobrar por reservar mesa nun restaurante, a última polémica na hostalería vai sobre aqueles clientes que pasan moito tempo sen consumir ou facendo consumos mínimos, mentre se ocupan o lugar de outros usuarios supostamente máis rendibles. Por iso, sobre todo nas zonas máis turísticas, estáse a falar de establecer en bares e restaurantes un consumo mínimo obrigatorio para sentar a tomar algo. Busca un sitio para sentarse, tomarse un café ou tomarse algo, e encontra que non encontra nada, porque hai xente que se senta aí e está toda a tarde. Sale de uno, ¿no? Si te sientas en una terraza y ves que vas a estar mucho tiempo, pues te pides, yo qué sé, una Coca-Cola, al principio un café y después al rato te pedirás otra cosa. Pues que yo lo veo lógico que lo cobren. A ver, con moderación, por supuesto. Esta idea de pagar un mínimo obrigatorio por desfrutar dunha consumición nunha terraza xa se aplica en cidades como Madrid ou Barcelona, especialmente en locais onde conseguir un sitio libre é complicado pola alta demanda. Dende as asociacións de consumidores aseguran que o cargo non sería ilegal sempre que non sexa abusivo e que se informe previamente ao cliente. Puede establecer los precios que estime oportuno y también las condiciones, incluida una consumición mínima. Solo hay una condición que es fundamental, y es que se informe previamente y de forma clara al consumidor sobre esta circunstancia. En Galicia, polo momento, a aplicación deste cargo é residual e os restauradores e hostaleiros prefiren apelar ao civismo e á complicidade dos clientes. Si el local está vacío, quédate 5 horas, pero si ves que hay mucha demanda, pensar un poco en el otro que quizás quiere también sentarse. Non vamos ir á mesa, mire, te vamos a cobrar non sei canto por estar aí, non, é dicir, temos que traballar un pouco como un equipo. Debates similares se aconteceron co cobro anticipado das reservas ou cos cargos diferenciados en exteriores ou interior do local. En todo caso, o usuario é o que ten a última palabra. Máis de 530 persoas de toda España e Portugal participaron esta tarde na 7ª edición da Cavernícola Reis de Barbadás, unha carreira con máis de medio cento de obstáculos ao longo de 8 kilómetros, un circuito de resistencia extrema e tamén de moita diversión, nos comprobámoslo. ¡Imos! Con alegría e enerxía comezan estirando un chisco porque os máis de 500 participantes saben que a Cavernícola Reis de Barbadás pon a proba a forza, a resistencia e a súa habilidade cos obstáculos. O tempo está acompañando, temos 8 km e medio por Barbadás no que van a facer un recorrido moi bonito con máis de 50 obstáculos. É unha proba divertida, hai que meterse aí debaixo do puente, hai que ir polo río, embarrarse, pasalo ben cos amigos. A saída é diante do Polideportivo da Valenzá e ninguén se libra do barro e as molladuras. Teñen obstáculos de barro, teñen muros de madeira, teñen o río, teñen pozas, teñen tobogáns, teñen hinchables. Se vamos que hai unha tormenta,
aunque no vamos a mojar en el río todo el tiempo en una foto, pero bien, o importa é pasarlo bien e non lesionarse, Está collendo moita fama últimamente, entón fomos a tope. Por quendas, corredores e corredoras de Galicia, España e Portugal amosan as súas destrezas físicas dependendo das categorías elite, starter e popular. Van a facer moita forza, pero van a pasar moi ben. Nos lo pasamos bien. Cansa bastante, pero bien. Es súper especial porque es muy divertida y hay mucho compañerismo. Están ahora competindo os élite, pero a maioría somos populares. Vimos a pasalo ben. Añarteve, de Tenerife, foi un dos máis rápidos e conseguiu un merecido cuarto posto nun circuito de habilidade e resistencia. La verdad que muy bonito, sobre todo la parte de la cascada, la parte más natural, precioso todo, la verdad que genial. Na súa sétima edición, a Cavernícola de Barbadás é a máis multitudinaria ata o momento, pero xa é un referente entre as carreiras de obstáculos no norte da península. Entre la lavadora que tiene mucha hambre y se queda siempre con algún calcetín. Moitísimos, moitísimos. Sempre falta algún. Da rabia, sí. Despois vas buscando a ver onde está o calcetín, onde está o calcetín. E onde estará? É que temos días internacionais para todo, pois hoxe 9 de maio é o día dos calcetíns perdidos. E ollo, porque ata un estudo asegura que de media pérdense 15 ao ano, que son máis de 1000 en toda unha vida. E ademais isto é algo que lle pasa a todo o mundo. Imos tentar descubrir onde vai tanto calcetín. Entran dous, pero en ocasións un desaparece para sempre. Sempre hai alguno perdido. Moitísimos, moitísimos. Da rabia, sí. Despois vas buscando a ver onde está o calcetín, onde está o calcetín. A lavadora semella un portal a unha dimensión paralela que non admite pares. Hai teorías diversas que tratan de explicar o misterio do calcetín perdido. E miras no cubo da roupa sucia, non está onde están limpos, sempre queda algún desparexado. É certo, está comprobado que algún pode sair do tambor e quedar atrapado en zonas da lavadora ás que non podemos acceder, pero esta non pode ser a única explicación. En España perdemos cada ano 120 millóns de calcetíns, uns 15 por persoa. Los que me sobran los utilizo para limpiar o sencillamente cuando trabajo para limpiarme las manos. Los meto en una bolsa y a veces los tiro cuando están desemparejados. Non lle digas a ninguén, é que todos acaban aquí. Por sorte, a moda acode no noso auxilio e danos unha solución para que o calcetín solitario poida seguir abrigando os nosos pasos. Está moi de moda levar calcetíns desparesados e non só no día do síndrome de Down, que tamén é algo bastante habitual. Hoxe en día hai moito o tema de facer mezclas, de ir mesturando temáticas diferentes, temas cores que son similares ou completamente complementarias, e ir dándolle un pouco toque tamén nos pés, nos calcetíns. Máis de 1.200 pares diferentes teñen nesta tenda da Coruña, de todas as cores, temáticas e deseños, clásicos e atrevidos. Inevitablemente, algúns acabarán algún día no limbo dos calcetíns extraviados ou quizáis, por un descoido, nunha monstruosa fábrica de sustos. É que eche todo un misterio. Os premios Follas Novas deste ano recoñeceron a escrita, o deseño e a edición das mellores obras da nosa literatura. En total outorgáronse 13 galardóns. O premio da narrativa foi para Nerea Pallares, o de poesía para Andrea Núñez Brións e o de teatro para Cándido Pazó. Ás portas do Día das Letras, o libro galego tivo hoxe a súa celebración no Teatro Principal de Santiago. 40 escritoras e escritores, profesionais da traducción, da ilustración e editoras foron seleccionadas para esta final na que se entregaron 13 galardóns. Esta sempre foi unha novela coral, porque é a de todas as que aquí falan por min. Así que vai por elas. Vai por todas as mulleres bravas que tecen as cousas no diario. Vai por cada unha das mulleres da miña familia, por cada unha das veces que calaron e limparon os anacos rotos cando alguén escachou diante delas os pratos contra o chan. Hai libros que nacen para explicar o mundo e outros que nacen porque o mundo nos rompe un pouco por dentro.
Eu creo que o mapa da Estría naceu así. Nós, axentes de teatro, axentes de palco, normalmente pois estamos únicamente preocupados pois porque se leven as escenas, os espectáculos aos estrados e que este ao público, e isto tamén hai que cuidalo. Entón eu agradezo as editoriais que o fagan, e cada ano está normalmente pois nominado alguén, e eu aproveito para reivindicalo e aplaudilo, porque xa se está publicando máis do que se publicou teatro. A Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega de Editoras e a Federación de Librarías que organizan o certame reclamaron maior visibilidade pro libro galego, que sendo un sector premiado e recoñecido perde facturación pola falta de lectores na lingua propia. Este ano os premiados de honra foron a Editorial Galaxia polos seus 75 anos de traxectoria, a Libraría Moito Conto da Coruña e o escritor palestino Basim al-Dahid, encadeado 21 anos nunha prisión israelí onde escribiu a súa obra, e que non puido vir recoller o premio por problemas burocráticos que non lle aseguraban retornar a Exipto, onde reside. A nosa Champions chegou hoxe a Vilagarcía de Arousa. O torneo de fútbol inclusivo contou coa presenza dunha dúcia de equipos procedentes de toda Galicia. Ata 250 xogadores con algún tipo de discapacidade tomaron parte neste evento que promove a inclusión e o derrubamento de moitas barreiras sociais para os participantes. Un torneo que contou cun singular apoio desta casa, da Televisión de Galicia. Atendan. Pois sí, o Xabarín, a mascota da Televisión de Galicia, chegouse en exclusiva ao campo municipal de Verdón, en Vilagarcía de Arousa, para animar os xogadores da nosa Champions, un torneo de fútbol inclusivo organizado pola Federación Galega de Fútbol e que xa alcanza a súa segunda edición. Nos congratulamos sobre todo dese apoio dos clubes e sobre todo desta labor inclusiva, que todas aquelas persoas con diferentes capacidades pois podan ter no fútbol un día de ilusión, unha mañá de ilusión. Estamos un poquinho alucinados ca resposta que teñen os equipos. Nesta ocasión conseguimos os 12 equipos e a verdad que isto está pleno. O evento, que celebraba a súa segunda xornada, inclúe unha dúcia de clubs de toda Galicia e case 250 xogadores con algún tipo de discapacidade intelectual ou física que desfrutaron dunha xornada na que o fútbol foi a excusa para promover a igualdade e a faceta integradora. Muy bien, por ahora. Y lo estamos pasando muy bien, que es lo importante. Lo estamos pasando muy bien. Estamos aquí disfrutando de los partidos de García de Arousa. A mascota da galega, que a través de Chavarín.gal patrocina o Fútbol Club Ortigueira dos rapaces de Aspromor, non parou de animar a todos os xogadores dun torneo no que unha vez máis o importante é participar. Na fachada atlántica europea, Galicia está marcada no mapa para as aves migratorias. Situada nunha das grandes rutas, este ano a comunidade recibiu xa un 30% máis de aves acuáticas e mariñas. Algunhas delas podemos observalas, por exemplo, onde está Andrea Otero. Sí, efectivamente, este ano contabilizáronse máis de 109.000 aves acuáticas e mariñas, aumentando, como ben dicías, nun 30% dende o censo do ano pasado, e ademais tamén aumentou a variedade de especies. Deste xeito, Galicia consolídase como un corredor clave para a migración de aves en Europa, e hoxe que se celebra o Día Mundial das Aves Migratorias, poñemos en valor a súa conservación na biodiversidade a través da polinización ou tamén co control de pragas, pero tamén a labor dos humedais, como esta lagoa de Cospeito en Lugo que estades vendo en directo. Aquí é onde esas aves se refuxian e tamén onde descansan. Moitas grazas, Andrea. É fermoso espazo. Contámoslles isto porque hoxe é o Día Mundial das Aves Migratorias. O primeiro do ano. Uns animais como as cegoñas, por exemplo, que nesta época xa comezamos a ver pola comunidade e que non van quedar para sempre porque, como a elas, tamén águias, garzas, parrulos, o seu fogar é o ceo, a viaxe constante. Son aves que recorren milleiros de kilómetros, cruzan continentes e conectan ecosistemas de todo o mundo. No seu día, que é importante recordarlles que depende de nós, sobre todo coidar os espazos nos que fan parada, para poder gozar delas. E, por exemplo, de imaxes como esta. Porque, por exemplo, estamos a falarlle dos estorniños e dos seus bailes. Son coñecidos como murmurrios, percorrendo conxuntamente o ceo, danzando centos deles a unísono. Estes paxaros visítanos durante o inverno e deixanos imaxes xa ben como estas. Meu amigo, quen puidera namorala,
quen puidera namorala, meu amigo. Qué importante siempre cuidar todos los espacios.